moi boas noites. Hoxe, luns, abrimos páxina informativa de novo con un tema non demasiado vello. Xa saben vostedes o da recadación municipal. E é que hoxe o alcalde, José Antonio Dono, saía a palestra. Decía, entre outras cousas, que quería aclarar o porqué da toma de decisións e falaba de demagoxia. En todo caso, vostedes serán testemunhas das súas declaracións e de unha guerra que empeza, porque seguro que ninguén se quedará calado. Agora lles contamos esas novas, tamén temos outras que lles achegamos de inmediato, pero como sempre será despois de repasar titulares. Un informe do Tribunal de Contas que fiscalizou as contas do Concello exercicios 2000-2001, non sei o informe do 2002, que dice textualmente: a recadación municipal non se adecúa á legalidade vixente. Mantense a figura do recadador contratado carecendo a súa continuidade de amparo legal, de conformidade coa disposición transitoria novena, vulnerase o artigo 92.2 da Lei de Réxime de Base Local e o encomendarse a función recadadora a persoal que non ostenta a condición de funcionario. De consolidala, non só é un proxecto a longo prazo, non é, o objetivo non é facer unha feira anual, senón conseguir que se establezan canles de comercialización para os produtos que temos no noso agro, non? José Antonio Dono, o alcalde da Estrada, quería aclarexar no día de hoxe o porqué da toma de decisión en canto ao tema do recadador municipal e da oficina de recadación municipal. Xa saben que se crearán uns novos postos de traballo como funcionarios no Concello. Ata o momento era unha oficina contratada polo propio Concello estranense. Para José Antonio Dono, estas eran as causas. E do último pleno, a oposición parece que lle dou un ataque de apoplejía entonces eu creo que hai certas cuestións que hai que aclarar, porque a demagoxia chega a límites insospechados, e o que vai a quedar claro aquí é o que lle interesa a oposición son as cuestións personales e partidistas antes do interés general do Concello. E isto, pois a mellor non había que sacalo, ou non era necesario que salise. Pero ante, como acabo de decir, o ataque de demagoxia, tampouco de demagoxia moi inteligente, que as cousas queden claras, non? Pero non me queda máis remedio que clarificar aos ciudadanos exactamente que é o que está pasando aquí. Entonces, para empezar, hai un informe do Tribunal de Contas que fiscalizou as contas do Concello exercicios 2000-2001, non sei o informe do 2002, que dice textualmente: a recadación municipal non se adecúa á legalidade vixente. Mantense a figura do recadador contratado carecendo a súa continuidade de amparo legal, de conformidade coa disposición transitoria novena, vulnerase o artigo 92.2 da Lei de Réxime de Base Local e o encomendarse a función recadadora a persoal que non ostenta a condición de funcionario. Entonces, isto que quede moi claro, é dicir, non hai amparo legal para seguir mantendo o contrato na actualidade. Ben, a partir de aí, evidentemente, se plantea que facer antes de que o Tribunal de Contas volva a fiscalizar as contas da Estrada e nos volva a repetir que a figura da recadación na Estrada non ten amparo legal. O Goberno municipal, ante as distintas posibilidades que se abren e previo informe do señor depositario do Concello, decide que a mellor opción é que o Concello asuma a recadación.
E por que o decide? Pois decide por unha razón moi sinxela que van a entender todos os veciños, que ao mellor non saben o que lle está costando ao Concello a recadación municipal, porque de iso non fala a oposición. A oposición do único que fala é de cuestións demagóxicas para chegar, non é verdad, a lágrima fácil, e contan unha película que, desde logo, non ten nada que ver co que aquí se está tratando. Entón, eu vou dar os argumentos de por que se toma a decisión de asumir a recadación. Se toma porque o Concello lle está pagando a este recadador ano 2005 145.263,01 datos de liquidación de presuposto, o sea, irrebatibles. No ano 2006 153.313,24 e no ano 2007 163.326,72 euros, é dicir 25 millóns as antiguas pesetas, máis ou menos. Pero é que ademais desto, isto é importante que sepan os ciudadanos o que se está gastando o Concello en recadación, moi importante, a hora de facerse un xuicio de valor correcto con respecto á medida. E de isto é do que non fala a oposición, senón que pretende facer demagoxia barata dicindo que, hombre, como son ustedes capaces de deixar na calle a un señor de 50 anos. Bueno, pois o motivo é este. Este é o motivo. Pero é que, ademais de pagar no ano 2007 163.000 euros, máis de 163.000 euros por esta recadación, o Concello ten que pagar 40.000 a unha empresa que leva o tema dos contadores das aguas, porque a empresa de recadación non fai ese traballo, que si faría o Oral, por exemplo, se o tivésemos contratado co Oral. 40.000 euros, que sumados aos 163.000 fan 200.000 euros. 200.000 euros, convertimos a pesetas, e xa sale unha cifra moi considerable. Pero é que, ademais, o Concello está pagando luz, teléfono, limpieza, é dicir, todo. É dicir, que este diñeiro, 163.000, son limpios de polvo e palla. Según os cálculos do depositario, contratar as 4 persoas que vamos a contratar nos costará o ano 88.000 euros. É dicir, a mitad ou incluso menos da mitad do que nos está costando este servicio que temos actualmente. Por lo tanto, temos un servicio que non cumpre a legalidade e que nos costa o doble ou máis do doble do que nos vai a costar asumir a recadación. O alcalde tamén se refería a outro dos proxectos inmediatos. Entende necesario inmediatamente o centro de día para a estrada. Que isto quede absolutamente claro, e espero que aquí remate o debate, porque evidentemente estos datos non nos estaba dando a oposición. Pois eu non estaba dicindo nin o que estamos gastando, nin o que vamos a gastar co novo sistema. Pero que eu creo que dada a posición que tomou a oposición nestes días, evidentemente isto había que dicirlo. Os ciudadanos teñen que saber que a recaudación municipal, contando que a lectura de contadores, nos costa máis de 200.000 euros, máis gastos da oficina, e que nos vamos a asumir a recaudación e que nos vai a costar 88.000 euros, con 4 plazas de funcionarios para asumir estas tarefas que son absolutamente suficientes. Por lo tanto, con estos elementos, eu creo que xa os veciños poden, sin demagoxias de por medio, analizar si realmente o que está facendo o goberno é o correcto ou non. Pero eu creo que é tan evidente que non resiste nin o máis mínimo análisis. O alcalde tamén se refería a outro dos proxectos inmediatos. Entende necesario inmediatamente o centro de día para a estrada. Que resolver, obviamente,
é o que non temos en este momento. Entón, a nós nos parece ben que haxa centros de día en todo Galicia, nos parece estupendo. O que non nos parece ben é que un concello como a Estrada, coa población de riesgo que ten, en este caso, este sin el centro de día a día de hoxe e que non conten as previsións da Consellería. Por tanto, isto ten que solucionarse de xeito inmediato. E esta é a cuestión, como se digo, fundamental e que se vai a plantear como prioritaria. Finalmente, José Antonio Dono tamén falaba hoxe de unha xuntanza que tiña cos veciños de Guimarei. Trátase da canalización de augas, pero tamén das beirarrúas. Ao final, hai acordo veciñal e concello e empezarán as obras na medida en que se habiliten xa os cartos e de inmediato poidan comenzar. Era a súa explicación. Si, tuve unha reunión cos veciños de Guimarei que vamos a facer unha fase da obra de dotación de servicios e aceras, é dicir, pluviais, fecais, abastecemento de agua, alumbrado e aceras a Torre de Guimarei. Entón, vamos a fazer unha fase co presupuesto que temos este ano, que é de 113.000 euros, e vamos a facer o tramo que nos permita ese diñeiro. Entón, xa se fixe unha memoria valorada de aproximadamente onde podemos chegar, aproximadamente en frente ás instalacións do mercado de gando pola marxe esquerda, que é onde hai edificios, onde hai edificacións, pois baixaremos por aí os servicios e as aceras. Eu calculo que isto mismo a frente á entrada do actual mercado de gando teñen a ser 113.000 euros. Ahora vamos a encargar xa o proxecto. Eu estuve debatindo cos veciños as opcións que había para invertir esa fase que tiñamos para este ano, e de acordo con eles tiramos a conclusión de facer este tramo. É dicir, que isto se falou cos veciños, se consensuou, e agora acabamos de reunir con eles e temos a decisión de facer a marxe esquerda dotada de todos os servicios hasta enfrente ao matadeiro, con abastecemento de agua, canalizacións, aceras, e vamos a deixar feita a canalización para o alumbrado e para posteriormente colocar as farolas. De momento hai un alumbrado que se vai a persistir hasta que coloquemos as novas farolas. E hoxe foi día de roldas de prensa, entre outras cousas porque preséntase de novo a Feira Sustentable na Estrada. Xa saben, a primeira edición corría a cargo do sindicato Laprego Galego, agora xa se amplía coa participación do Concello e da Consellería de Medio Rural. En rolda de prensa dábanos conta precisamente de esta nova edición da Feira Sustentable, que, por certo, celebrarase na Feira de Abastos, na Plaza de Abastos. A longo prazo non é o obxectivo non é facer unha feira anual, senón conseguir que se establezan canles de comercialización para os produtos que temos no noso agro, non? E que se recoñeza a súa calidade e a súa valía e ser así mesmo unha fonte de ingresos importante para os produtores e produtoras e conseguir manter o rural estradense en particular, o rural galego vivo, non? Productivo. Nesta edición contamos con 26 participantes. Temos moi diversos produtos: mel, queixo de cabra, mermeladas de froitas, galletas, viño, conservas, leite, legumes e hortalizas, leite ecolóxico, froita. Vamos a ter tamén, bueno, entre as hortalizas vai haber moita variedade. Na froita non vai haber moita variedade porque este ano pois non foi un bo ano para a froita, entón, pois como non foi un bo ano para a froita, evidentemente nesta feira tampouco vai haber moita, pero sí moitas frutas, moitas hortalizas, verduras, legumes. Imos a ter tamén viño e augardentes. Vamos a contar con dúas artesás, unha da Estrada, Delia Coucheiro, que ela fai sombreiros e cestos de palla, e vai a ter ali cinta e vai nos a estar facendo en vivo,
E tamén outra artesá que fai cestos e sombreiros de Silleda que vai a estar tamén o sábado con nós. Marcos Louzao, do Sindicato Labrego Galego, salientaba a necesidade deste tipo de feiras. Estamos conseguindo aquilo que nos plantexamos xa hai un tempo. O Sindicato Labrego non é un organismo para crear feiras, nin para mantelas, nin para, digamos, proxetalas, non? O que sí vimos a necesidade, xa, como dicía, hai 3 anos, foi a de impulsar este tipo de feiras porque todas as políticas que estaba habendo, sobre todo as que están subvencionadas pola Unión Europea, pois ían no sentido contrario, é dicir, cara a intensificación de todas as producións. E, como é obvio, porque todo lo vemos, ían desaparecendo aquelas non só máis pequenas producións, senón tamén as que tiñan unhas mellores condicións pois a todos os niveis, desde sanitarias, alimenticias, etc. Entón, como fórmula para fomentar este tipo de producións que, por certo, quedan a marcha de todo tipo de axudas europeas, pois decidimos crear aquelas feiras. Comezamos en Lalín, estendemos a Estrada, Ponte Areas, e o que para entón era algo, pois, incluso irrisorio por parte, incluso de propios produtores, agricultores e gandeiros, pois foise consolidando. Entón, por iso que para nós é unha alegría ver que, neste caso, o Concello da Estrada recolle esta idea, amplía, leva a Praza de Abastos, que ao fin e ao cabo é o espazo natural para estas producións, e non só o Concello do Rural da Estrada, senón tamén a propia Consellería do Medio Rural, pois coordina unha serie de feiras en toda a provincia, ampliándoas pois a un número moi importante. E non hai dúas sin tres. E é que, como les decía, hoxe tamén foi día de roldas de prensa. E, polo tanto, achegámonos a outra, concretamente a presentación de un festival, neste caso, uns concertos de ópera e zarzuela. Será no Teatro Principal e daba conta delas o Concelleiro de Cultura. Hoxe iniciamos a presentación da programación do teatro de cara a este último trimestre do ano. Unha programación que está prácticamente cerrada e que vai a ter algo de todo, pero sobre todo vai ter teatro de compañías consagradas e tamén teatro de compañías aficionadas e teatro de estudiar. Vamos a ter a reposición daquela obra impactante que fixeron os alumnos de primeiro e segundo de bacharelato do García Barros Dormes. Para iniciar esta temporada, penso que presentamos aquí hoxe unha das mellores ofertas que se poden facer en música hoxe en Galicia. Penso que para iniciar a temporada é un regalo para todos os estradenses o poder disfrutar da gala lírica de ópera zarzuela que fan os solistas da Compañía Lírica de Galicia e que se presentará, que se fará realidade o domingo día 12 ás 8 da tarde no Teatro Principal da Estrada, con entrada gratuita, e que este espectáculo acaba de presentarse no Teatro Rosalía Castro da Coruña o día 1 deste mes. Por tanto, é lógico que estrenen na cidade onde teñen a residencia, pero a seguinte actuación pois fan na Estrada, por vontade desta delegación, pero tamén porque hai un estradense que forma parte desta compañía e que actuou de intermediario. Ben, o programa, despois vou a dar,
fotocopia, pero así por encima decir que son 6 de ópera e 7 de zarzuela. De ópera, pois, autores como Mozart, con 4, unha de Rossini e outra de Puccini. E despois as zarzuelas, pois, son de Chapí, de Guerrero, Moreno Torroba, Arrieta, Penella e Guerrero. Penso que tanto os autores como os trozos líricos destas óperas, destas zarzuelas, pois que son o máis bo que se pode presentar en isto. O deporte é sempre importante e ademais co Club Deportivo Estradense que conseguía unha victoria máis que importante tamén na súa cancha. Foi onte e os goles, acaban de velos, marcan a diferencia. Goles son amores, como decimos no titular, e non boas razóns. En todo caso, o Club Deportivo Estradense que consigue esa victoria e o seu adestrador, Pencho, que nos fai de improvisado comentarista para adiantarnos un pouquiño, por un lado, o que sucedía no partido e por outro lado, o futuro do propio clube, ou ao menos os impedimentos como o campo que neste momento eran máis que salientables. Pois o partido, como podestes ver, o Sanxenxo creo que saliu a estar un pouco ao fallo noso. Nós na primeira parte sí que non supemos aproveitar os espacios que nos podían estar deixando, e na segunda parte, no momento que o físico empezaba a crecernos a nós e a baixar un pouco no equipo contrario, veus un equipo na segunda parte do Sanxenxo moito máis nervioso que na primeira, donde nós, eu creo que tiñamos que haber acabado, finalizado antes o resultado e non chegar a ese minuto 80 e algo, porque en calquer momento en un despiste defensivo podíanche empatar o partido. Traballar desde o minuto 1 en a primeira parte movimos o balón, pero non con moita efectividade, e na segunda buscamos máis un xogo de centros desde a banda e despois buscar un pouco máis enlazar con José Ramón para abrir o marcador, e logo a raíz de abrir o marcador estaba claro que eles iban a abrir as liñas e podía haber máis chegada. Isto non é un campo, é unha pataqueira. Bueno, o campo que aquí xogan 22 e nós temos que adaptarnos a este tipo de campo tamén. O campo creo que hoxe en algunha acción pudo axudar, en outras pudo haber habido lesións e non, afortunadamente non as houbo, pero bueno, isto debería haberse feito en maio, en xuño, está feito ahora, nós non podemos facer nada. Digo porque para un equipo que sae literalmente ca pretensión de estar arriba, isto vai non perjudicar moito. Unha é a pretensión de estar arriba, outra a pretensión de intentar xogar o balón por abaixo. Entonces, bueno, intentaremos que ahora o campo vaya collendo un pouco máis de forma e a ver se nos axuda para facer un bo fútbol aquí na casa. Sobre todo para os aficionados que, bueno, veñen a animar o equipo e queren máis fútbol. Sí, a nós tamén, porque nós partimos de que entrenamos 3 días a semana en herba sintética. O campo está liso, é rápido e nós queremos un campo rápido. Entonces, a ver si se dá conseguido pouco a pouco o equipo coller confianza. O que queremos nós, meternos no grupo de arriba e poder ser un equipo para competir, para estar arriba. Para iso non fai falta puntuar fora. Sí, importantísimo puntuar fora. Hasta ahora fora non o estamos facendo mal, pero nos está faltando un pouco máis de apuntalamento e bueno, sacando partido do Grove, puntuamos nosotros dous, temos unha salida despois complicada, pero bueno, o equipo sabe que hai que puntuar fora.
Despois volveremos, xa llo adianto, co Club Deportivo Estradense, porque temos imaxes exclusivas, pero antes facemos parada de fonda para as novas de servicios. O tempo e os números da sorte. Unha fronte fría atravesará Galicia durante a madrugada, de xeito que, aínda as primeiras horas de mañá martes, agárdanse chuvias de carácter entre moderado e forte, sobre todo no sur da comunidade. A medida que avance o día, as precipitacións irán facéndose máis ocasionais, a vez que se abrirán claros. As temperaturas non experimentarán cambios significativos. Os ventos soprarán de compoñente oeste moderados no litoral, con intervalos de fortes na costa, sobre todo na zona de Lugo, e frouxos no resto. A combinación gañadora do gordo da primitiva de onte domingo, día 5 de outubro, foi a formada polos números 1, 7, 14, 17 e 49. Número clave, reintegro, o número 0. No sorteo da 11, tamén de onte domingo, o número agraciado foi o 99.000, da serie 33. E antes da despedida, lembramos titulares. Un informe do Tribunal de Contas que fiscalizou as contas do Concello exercicios 2000-2001, non sei o informe do 2002, que dice textualmente: a recadación municipal non se adecúa á legalidade vixente. Mantense a figura do recadador contratado carecendo a súa continuidade de amparo legal de conformidade coa disposición transitoria novena, vulnerase o artigo 92.2 da Lei de Réxime de Bases Local e ao encomendarse a función recadadora a persoal que non ostenta a condición de funcionario. De consolidala, non só é un proxecto a longo prazo, non é, o objetivo non é facer unha feira anual, senón conseguir que se establezan canles de comercialización para os produtos que temos no noso agro, non? Pois isto foi todo por hoxe. Eso sí, deixámoslos co avance de unhas imaxes exclusivas de Estrada Televisión que terán vostedes a oportunidade de ver de inmediato, despois deste tempo de información en tempo de deportes. Falamos de unha xornada histórica. O ascenso do Club Deportivo Estradense a terceira división. Xa choveu un poquinho dende aquela. Pois ben, con esas imaxes, repito, de unha festa, de unha historia bonita para a Estrada, hoxe queremos pechar este tempo de información. Saúdos, que descansen, moi boas noites. Uno